Wick, como vos terían contado, é unha aldea costeira moi ao norte das terras altas de Escocia, non sei se coñecedes as Highlands, pero por aí. É o típico lugar tranquilo onde non pasa nada. E igual que non pasa nada, non pasan tampouco moitos transportes públicos. Así que para chegar ata ali tedes a complicación extra de que non hai moitas formas como ir, polo tanto podedes ir e ata dentro dunhas semanas non hai como volver, vale? Bueno, mellor tedes sorte e alguén para antes, pero en principio a única información que vos deron para encontrarvos é que intentedes estar para mañá, vale? Polo tanto, todos nalgún punto vades a coller o mesmo transporte público. Que pasa que non sabedes quen son quen, vale? Entón, como espías que sodes, aínda que sexa así un pouco forzosos, pois tedes formas de informar de que os sodes. Podedes chegar a un acordo, podería ser un movimento así suxeitando a boneca ou calquera cousa que se vos ocurra, polo tanto, a forma de identificarvos é esa. A partir de aí, o procedimento habitual é que vos coñezades un pouco para saber en que boca da persoa e como podedes colaborar, vale? Pero se non o facedes como grupo anterior e ides o tolo, pois tamén. Vale? Aí xa a gusto de consumidor. Polo tanto, estades nunha zona un pouco illada, onde sabedes que vai pasar un transporte ata Pobo. Vedes un carromato bastante amplo no que van a entrar pois aproximadamente unhas 15 persoas, así que estarían dando vos paso, e non sei quen sería a primeira persoa do grupo en subir. Mesmamente eu. Vale, pois como é Marina? Marina é unha muller enérxica e nótaselle moito na maneira de andar. Pasos firmes, moi dereitos. E observa todo o que hai ao seu redor. Ten unha mirada moi inquisitiva. Entón, sube e xa se nota como que está pipeando todo ao seu redor. Xa está analizando. Vale, pois entendo que te sentarías ou te quedarías de pé no carromato? Iría por ao fondo, quedaría centrada, pero de pé. Vale, Intentando ver todo dende atrás. terías toda a visión. Probablemente xa subiron algunhas persoas. Quen sería a seguinte persoa en subir o carromato? Por exemplo, Pois como é Charles. Charles é o típico inglés afectado, pero bueno, é boa xente, non é especialmente repugnante. Está máis acostumado a ir en cabalo, pero dende a súa caída en desgracia, pois ten que usar este tipo de transportes. Así que está un pouco disgustado. Bueno, cando chega o transporte sube, saúda a todo o mundo, bos días. Busca un sitio que estea baleiro e se sinta e saca unha especie de macuto que leva un libro que parece que está escrito en latín e se pon a ler. Vale. E quen sería a terceira persoa en entrar? Pois a continuación o que vemos é unha muller que ten unha maneira de andar así un pouco característica, vai como moi erguida, unha muller que chama atención nesta época. O seu rostro transmite unha sensación así como de paz, unha sensación serena, unha mirada profunda que parece quedarse con todos os detalles ao seu redor. É unha muller da mediana idade, en plan con as primeiras arrugas e tal, a pel así xa perdeu ese frescor da xuventude e tal. E nada, viste así con un vestido de pano azul, moi sinxelo,
suxeito por un cinturón e tal, e leva o pelo recollido con un pano branco. Sube, sentas así e empeza a fixarse en todo ao seu redor. Vale. Por último, Por último, cando está a piques de sair o carromato, sale de entre a maleza un rapaz. Espera, espera! E sube deixando terra pola entrada, sacudíndose un pouco, guardando nun macutiño un manoxo que acaba de coller de aí do monte. Desculpade. Bos días. Sacúdese un rapaz de mediana estatura, pelo louro, cunha trenza, cun ferro, atado nun ferro cunha especie de runas escritas, moi orgulloso dunha barba medio calva que sale de color vermella, a pesar de que todo o mundo lle di que lle queda moi mal porque ten calvas. Ele está moi orgulloso, sacúdese un pouco, ignora a mala cara que lle pon o autor, mira para un pouquiño así para todos, ve que non hai sitio, séntase no chan e empeza a remexer no seu macuto. vale. Pois agora que xa están todos, ainda que xa estaban arrancando, pois volve a darlle brío ao carromato, comeza a moverse. Vos vedes que ao vosso redor, pois a maioría da xente pois parece xente modesta. As roupas que levan pois son roupas simples, sinxelas, a maioría aínda seguramente algún cheiraría un pouco a peixe, dávos a sensación de que son pescadeiras, pescadeiros, mariñeiras. Hai xente do mar, sobre todo, e algunha xente do campo tamén, pero son xente humilde. Sabedes que o percorrido ainda vai levar un anaquiño, unhas horas, así que non sei se ides aproveitar para intentar identificarvos ou xa agardades a chegar. Sabemos que o resto está nesa... Pois informaron de que enviaron a 4 axentes, pero non quen, por se acaso alguén interceptaba a información. Dende atrás, fume fixando en toda a xente que subía que non simplemente buscaba un sitio, senón que se notaba que activamente buscaba alguén e non o topaba. Descartaba toda esa xente que subía e facía un aceno en plan topeite, e iba xunta a ela, e iba contando en plan hai 2 que xa penso que son, pero penso que o terceiro non está. Entón, según cos 2 primeiros que subiron que me pareceron moi obvios, fago contacto visual con eles e levanto a boneca e fago como un xesto como cando queres primeiro abrir a boneca pa estalala. E fago 1, 2 e 3 e vexo como responde a súa mirada. Vale. Estás buscando os 2 a vez cando conseguiches a mirada os 2, non? Dos 2 que teño máis ou menos localizados, que foron os que entraron igual que a min, buscando a alguén que non topaban. Sí, Marcus non se topou a sí mesmo todavía. Vale, pois Yves e Charles, dasdevos por aludidos co sinal. E eu chamame a atención o sexto, respondo da mesma maneira, en plan apretando a boneca, acompaño o sexto dunha sonrisa tranquila para sentirme así en plan en contacto xa con alguén da misión. Respondo cun aceno de cabeza. Pois eu creo que miraría como esa outra muller fixo o mesmo xesto, pecho o libro, asinto coa cabeza e digo cruzo os brazos. Que me fixo no resto. Un rapaz que parecía medio distraído cas súas plantas, asubiando unha canción folclórica. Dai un rato para, érguese, ponse ao lado de Marina,
Sempre me pareceu un signo malísimo. Sabes que fatal para a articulación? Cona, que susto. Viache bastante atenta como para sorprenderte que viñera para aquí. Non me din conta nin de quen demo eras ti. Marcus! Cede chamán. Estírase como se case se tivera unha corbata que ir a colocar, pero que non ten. Marina. É da chamán desde moi arriba, non desde abaixo, é como que vai desde arriba. Co codo erguido. E responde co apretón dunha maneira firme. Marcus agárracha con forza. Ai. Quedará moito? Sí, Xa. Ti que crees que estará lendo el? O señor? O que está lendo o libro? dende aquí pouca visual teño. Tampouco me importa demasiado. Se non quixera chamar a atención non é o lugar. Todos cheiran a peixe e el lendo un libro. Bueno, ti cheiras a erva. É un bocheiro. Natural. Bueno, o peixe tamén, pero desagradable. Veixote nerviosa. Pasache algo? Veixote tensa? Podemos decir que un pouco a maneira que teño de prepararme. Xa. Hai que estar cos sentidos alerta. Pois para estar cos sentidos alerta, asusteite. Porque todo o mundo buscaba xente menos ti. Eu xa vos vin. Tan obvias son. Eso non é bo. Non cheires a peixe. Eso é Ele certo. está lendo un libro. Ela confunde un pouco máis, pero non me facía parte da xente que viñera por aquí. Ademais, gústame, cheira a natureza tamén. Pero outra distinta á miña. Gustan os teus sentidos. Son distintos aos meus, pero aí están. Penso que nos podemos levar ben. Botache un grande sorriso e automáticamente vais a sentar ao lado de Charles. Boas? Boas, que les? Pois te enseña a portada dun libro que non sei se ti saberías ler. Tampouco debuxo. Pois podes ver que é dun tal Copérnico. Ten un título en latín moi longo, da Revolutionibus Orbium Calestum. Pois cosas do ceo. Wow. Copérnico, nome feísimo. Sí, bueno, é que non é de por aquí, é un alemán. Son Charles Courtenay. Marcus ofrece a man como lle ofreceu a Marina. Me xiro a onde este a señora e digo, vostede? Atopa ben os pulsos? Sí, gustame conducirme con un pouco de discreción e penso que quizás estamos a ser un pouco chamativos. Non sei cantos viaxeiros nos acompañan na carruaxe. Hai sobre 10 máis ou menos. Sí, en canto vin a Marcus, esa toda expresividade, rollo extrovertido e tal, a min non me gustou nada. Cin o ceño, botoulle unha mirada como tratando de clavalo a un banco para que este quedo, pero con moi pouco éxito. Pois se vos achega unha señora
maior? Ai, sodes novos pola zona, verdade? Vos é rapaciña dali ao fondo. Bueno, igual non lle gusta que lla chamen rapaciña, pero xa sabes, como debe ter a metade da edade de Camín, pois rapaciña pa sempre. E che fai un aceno. Vides todo o grupo, porque non sodes da zona, porque non vos coñecemos. Vides verdade a ver as festas do mar. Muteache este zupe que che vin falar. As famosas festas do mar de Wick. Ai, sabía que por fin chegarían as voces. Lonxe viría xente de fora a velas. Ai, estou tan nerviosa. Que alegría que viñera máis xente. Organizas vostede? Ai, no, xa quixera. No. Que se organiza a xuventude, que eu non teño tempo para iso. Eu xa, con limpar o peixe xa me chega. Pero probade o peixe. Boísimo, en Wick, o mellor peixe que vos podedes topar. Seguro Pois digo eu. ten que ser fascinante. Como cheira o peixe? Che, peixe Como de autobús, verdade. ou como carromato. Sí, bueno, cheira mellor recén feito. Aí, cun bo aromiña, unhas boas especias. Aquí o facemos como ningures. E cal é a súa recomendación? Ai, que difícil, fillo. Pois non sei, quizáis o salmón. O salmón está bastante ben. Pero bueno, que vos recomende Britney. Quen? A pousadeira, por suposto. Porque teredes reservada a habitación ali, digo eu, porque senón, como non dormades a beiriña do mar. Pois, non sei, está complicado de conseguir aloxamento. Non. Sodes os primeiros turistas que chegan nun tempo. Bo, entón. Pero supoño que se vides vos era porque se escoitou das festas do mar e vira cada vez máis xente, non? Vos falade ben cando marchedes. Ela non sabe vir ninguén nunca. Aí é moi raro que veña xente de fora, a verdade? Sempre estamos a xente sempre. Aquí só veñen a levar o peixe, para vender. Iso sí, que iso veñen rapidiño. Pero para quedarse, non. No, pero o caso que sí que soame porque algún comerciante ou viño por aquí me falou da vila, non veu as festas, pero se ve que entendeu que iades preparar algo. Bueno, hai algunha xente que se está un poquinho tempo. Sí. Viu tamén un rapaz así como a vos hai un tempo, pero eu non cheguei a falar moito con el, pero sí que viu. Pero penso que xa debeu marchar, porque eu xa non o miro últimamente. E non falou pouquiño con el? Non falei nada porque andaba máis as cousas do mar. Eu estaba aí preparando peixe, sabes? Ten que ser un espectáculo velo. A verdade é que sí. E cando era máis moza, quedaríase abraiado. Agora fago máis despaciño, pero xa vou adestrando a seguinte xeración. Bueno, o de que xa non é moza é cuestión de perspectiva. Verdade. Eu sempre miro todo o mundo dende aquí abaixo e se ve bastante ben. Bueno, vos pasadevos pola pousada e xa que estades, deixademe algo ali cargado que eu vos preparo peixes, sí? Claro, por suposto. E nada de falar mal de Wick por aí, De Wick só se fala ben. Só cosas boas. Quen puidera falar mal con este recibimento, imposible. Verdade. É que coñecestedes primeiro a mellor persoa da zona. E che dan colazo. É mentira, miño, seguro que atopades por ali máis xente agradable. Pero voulle contar un segredo só a vostede. Díjame. Ve aquela muller de aí, a do pelo recolleito, que parece que non está atendendo a nada? Sí, é guapiña, Esa é coñecida fora de aquí. Sí. Non me Sí, digas que unha raíña ou algo, Shhh, ten unha columna na prensa donde sí. recomenda lugares a visitar. Sorrille moito, entón. Poderades ler os beizos? No, hai un... Nai que o pariu. Pero teña cuidado, non lle gusta a xente moi intrusiva. Eu non son nada intrusiva,
Pero contame ti, rapaz, ti que tal se che dá de bailar? Porque a Jardo, pois mira, que se vos dea ben bailar, porque claro, nas festas do mar hai que bailar. Ese sabe descantar, cantar tamén. Pero si de soar mal non, que se nos asustan os peixes. A min dáseme de medo. Iso é bo ou malo, porque nos meus tempos o de medo non era tan gracioso, Dáseme moi ben. Ensinoume miña nai. Si. Pois haberá que escoitalo. Terás que ir ali a practicar tamén para as festas do mar. Xa verá, bailarei que ata se me xuntarán os peixes. Iso estaría moi ben de ver. E logo nos os pescamos todos para dentro, para rede. Non pretenderá usarme como trampa, E por que non? porque non volverían a confiar en min. Bueno, pero ti non mires. Ollos que non ven, corazón que non sente. Exacto. Así sempre funcionou a vida. E sabe de alguén co que teñamos que ter cuidado na zona, que sea algo máis... non sei, que dé problemas? Non. Só tedes que ter cuidado co alcohol. Porque aí cando vos xuntades con mariñeiros que beberon demais, aí sí. Pero mentres a xente estea ben asentadiña non pasa nada. Agora o alcohol é moi malo. E non sabes se aquel home que veu a última vez, sabes se tuvo aloxamento na pousada? Sí. Quedou na pousada. Todo o mundo queda na pousada, a menos que se afinquen aí, xa sabes, que boten mozo ou mozo, entón quedan. Ou nos levan a xente, pero iso non nos gusta tanto, mellor que queden. Pois moitas grazas, agradecerlle moito a súa benvida. Eu tamén, xa nos E veremos vostede é por unha ali. persona adorable e maravillosa. Sei, non. A min encántame recibir a nova xente. E lle dá así un aceno a da prensa. E se senta con moito cuidadiño. Empeza a falar. Sí, son novos que veñen aquí para as festas. Pois vou a facer o meu último salto e vou peñar ao lado de Yves. Hola. Es daqui ou ves a festa? Veño á festa. Xa. Como a todos. Que tal? Moi ben. Supoño que logo na vila teremos unha charla, non sei, a clase de xente que están a apuntar últimamente a estas nosas pequenas excursións, pero... Ti crees que esa señora tamén está contratada? Sería a única que se me escapou. A bella da pesca, non creo. Como dixeche xente nova que contratan. Sí. Pero non sei, o meu modo operandi é moito máis discreto. Supoño que acabaremos entendéndonos ben. Cal era esa canción que estabas a cantar antes? Era unha canción moi bonita. Recordábame as terras de onde nacín. Era unha canción que me cantaba a miña nai. Non lle teño título. Sería raro unha canción sen letra. Pois se a tiña non a recordo. Miña nai tarareábama pa que me tranquilizase. Cando me alteraba un pouco, é que cando me emociono poñome un pouco nervioso. Entón, bueno, cando fago un viaxe, emocionome, poñome nervioso, e como non está miña nai pa que me tararee, pois tarareo o meu só. E de pronto a Eve se lle pasa un brillo polos ollos, sonríe así polo lado da boca e di, por que non nos cantas esta canción un ratiño? Porque tería que estar calado. Bueno, tería que deixar de falar con vostede, tiña ganas de conecela. Chámame Marcus, que te chama. Un placer, Marcus. Tes un aroma parecido ao meu, pero non é concretamente o meu.
Cheras máis a flores que a monte. A que te dedicas? Aquel non traballou na súa vida, dinlle a man é como a do cu dun bebé. Non, pois eu dedícome ás abellas, a mel, as flores, Ilumínase o Anais. rostro. Iso é increíble. Si un traballo bonito que tens que ter paciencia, tens que estar tranquila. E co día a día vas vendo os resultados do teu traballo. Jo, ojalá despois desta incursión puderamos quedar máis tempo xuntos para que me ensinases a facelo. Eites a caer un silencio incómodo como sen recoller ese guante, ese ofrecemento en plan de... E pensa en plan cando terminemos con esto espero non volver a ver esta rapaz na miña vida. Vale. Pois ides avanzando un pouco no traxecto e saides empezando a ver na distancia Wick. E o que vos empeza a chegar, bueno, pois vos dá a sensación de vida relaxada, todo moi rústico, moi pesqueiro como non hai sorpresas, unha baía chea de barcos pesqueiros, e vos dá a sensación de que aquí ten que haber unhas néboas interesantes polas mañás. O ceo está nubrado, e uns acantilados enormes, como os da portada a partida. E hai un cheiro a mar, que iso dá igual onde vos metades, vos rodea por todos lados. Así que, a ver se me feis do caso, e vos paso unha imaxe da zona. Vale, esta sería un pouco unha imaxe de como en branco e negro, porque claro, nestas épocas todo se ve en branco e negro. Vale, pois eu supoño que Charles sabería que esta zona de Wick, bueno, o resto igual tamén, pero Charles que parecía así como moi posto, foi concedido por carta real como considerada un burgo real, vale? Por lo tanto, pues, é unha zona especialmente importante a pesares de ser pequena e minúscula. Así que nada, chegades a Wick, vedes como todo o mundo empeza a baixar, a señorina vos saúda e vos sinala a posada e vai correndo ali a traballar. E o resto se van desperdigando. Eu saludo despídome dela efusivamente coa man. O sutil do grupo. Eu supoño que xa que se van desperdigando o resto, quedaremos os 4 aí como máis rezagados. Direi, bueno, creo que non tivemos o gusto de coñecernos. Presento vos. Ela é Marina, ela é Yves, ela é Charles. Eu son Marcus, que creo que xa me coñecedes. Sí, filliño, sí. Como pa non? Que saibas que a pescadeira cree que es unha periodista, así que... Xa me en conta. Non falarei moito, pero teño sempre oído posto. Bueno, non sei se polo que dixo poderíamos ir marchando a posada, porque se va a haber festa, igual o de atopar pronto unha habitación sexa boa idea. E podemos ir falando polo camiño. Si, logo non estaría mal ir facendo un recoñecemento do lugar. E probablemente Tomás los harías nesta pousada, quizáis o posadero. Sen probablemente fixo. Díxomo a señora. Non! Non lle preguntei o nome. Nin dela nin do posadeiro. Erro! No, da posadeira si che dixo o nome. Sí?
Brim. É verdade. Pero eu preguntei o dela. Non podemos dicir que vamos de parte dela. Igual era un puntazo. A parte da mellor pescadeira de todo Wick. Non ten perda. E probablemente a bailarina máis animada. Vale. Temos festa e que quizáis pasemos un pouco máis desapercibidos, porque supoño que non seremos os únicos en vir. Non, É unha pero data polo que moi dice a señora, probablemente sexamos os que máis destaquemos porque somos os de fora. E máis preocuparíame que viñera máis xente de fora. É probable que se achegue moita xente da contorna, en plan de non creo que son unha festa tan local. Esa señora non parecía precisamente nova. Extrañoulle moito e alegrouse moito por nós. Así que serán un pouco os de sempre. Os da contorna serán os que veñen todos os anos pola festa. Quizais non sexan do pobo tal cual, pero si sexan caras coñecidas. Eso xoga a noso favor. Porque Sabemos todo o que mundo somos se de fija... Todo o mundo se fijaría en alguén de fora. Vale. Avanzades entón hacia a pousada. Sí. Pois, aínda que vaiades agora falando, en canto entrades, escoitades bastante tumulto, bastante ruidosa. E chega o cheiriño de comida quente, xa deben estar servindo a cea. E escoitades tamén algúns borrachos por aí, pero bueno, será esa zona cheira un poquinho máis a alcohol, pero se nota que as charlas son como jocosas, divertidas, están de risas aí, botando as cartas, perdendo esas cousas. E hai tamén música en directo, improvisada da xente, pero música en directo. E hai unha muller que parece que é a pousadeira que se vai movendo polas mesas e en canto vos ve achégase. Oh, un placer que haxa esta xente nova por aquí. Vos sirvo algo? Podes coller aquela mesa de ali. Desmutea. Vamos! Vale. E abrome paso bailando. Ai, meu Deus. Bueno, Chama a atención, pero para ben. Por agora. se vos ve con estilo, que queredes tomar? Supoño que vides do carromato e foi un camiño longo. Queredes algo para beber, algo para comer? Miro os meus compañeiros. Porque pedir unha soa persoa é un pouco estúpido para ver se nos poñemos de acordo coas miradas. Que nos recomenda? Ai, bueno, pois... Depende de que zona sexades, pero por suposto, peixe. Queredes unha Coolen Shink? Ou quizáis é demasiado quente para estas horas? Que época do ano é? Bueno, vai empezar a época de pesca, así que fai bo. Da que é posible que veñan unhas tormentas. Bueno, quizáis nos veña ben algo así para sentar o estómago, verdade? Sí, me estaría encantada de probar ese prato. Colleume un pouco o frío e a humidade durante a viaxe. Pois isto vai sentar, xenial, xa veredes. Pois nada, volo traio para beber algo especial. Auga está ben. Perfecto. Vedes que se retira. Mentras esperamos, vou mirando ao meu redor. Vexo festa, vexo caras que se alegran de ver os vellos amigos. E busco a discordancia. Vale. Pois fai unha tirada de percepción o que teñas. Podo meter o de mente táctica? Sí. Pois 3 dadiños entón.
Bueno, tranquila. Vale, pois mirando ao redor, a maior parte da xente parece que son, digamos, amizades de toda a vida, son xente que se coñece e están aí, pois, calquera día. Sí que hai miradiñas que se van hacia vos, pois, obviamente estarán estas de que ven sendo aí cotillando un pouquiño. E sobre todo a pousadeira que vos presta especial atención e vedes que ten como bueno, vesti que ten como un guiño de tristeza cando a vos ve. De primeira, sen máis información, penso que bota de menos cando nas festas viña máis xente. Cando isto era máis famoso. Pero bueno, é o instinto o que fala, non a información, porque non a teño. Vale? Sí que o que escoitades por aí, pois parece que efectivamente as festas do mar están próximas e moitas charlas xiran en torno a iso, así como a boa pesca e a anécdotas do mar de caerse da borda iso. E ao cabo dun anaco, pois volve Brin e vos trae a vosa cea. Ben servida con auga para beber. Eu pedín auga para min, se queredes outra cousa, sentidevos libres, Que tampouco vou mandar en cada A un. todos auga. Moitas grazas. Un placer. Aproveitando o ruido ambiente, así en plan da festa e tal, trato de intercambiar información cos compañeiras. O axente foi moi breve súas indicacións. O único que sei é que temos que atopar a un home. Non teño moitos máis detalles, non sei se vostedes tedes algunha información así máis de man. O nome que usaba aquí e nada máis. E bueno, é o libro que procuraba. Sí, pero tampouco creo que eso sexa de dominio público. Ou non debería, polo menos. Non sabemos nin sequera de que trataba ese libro. E o título deronolo como moi entrecomillado, por lo menos a min. Podemos tirar dun fío. El era outro de fora, pero xa levaba tempo. Sempre podemos tirar algo de que temos un coñecido que nos falou das festas e que por eso viñemos e contamos con velo aquí e que nos resulta raro que non este. Un amigo que non era de aquí. Sí. O libro coñecemos o título? Máis Contos menos. do mar. Contos do mar. Polo que se ve os de fora son os que destacan. A muller que falaba con Marcus dixo que facía tempo que non o vía. Tiña que estar falando del. Seguro. Pero bueno, que non está en activo sabíamoslo. Ahora sabemos que non está nin aquí, entre comillas. Pero podía ser que abandonara a misión ou calquera outra cousa. Pero así tan de súpeto. Realmente crees que se abandonara a misión non estaría máis que e fago o xesto de guillotina? Amigo, peores cousas vin. Hai xente que vai moi ao tolo e pensa que pode escapar e non ve que non. Pero sempre tema pode é- haber alguén que sí. Conseguiría o libro? Ou non? Ou pasaríalle o que pasara antes de telo nas súas mans? Igual lo conseguiu durante un breve período de tempo. Ou igual fozou demasiado e non chegou a conseguilo e se liberaron antes. Eso temos problemillas para averigualo. Entón, eu penso que se preguntamos se o noso amigo Tomás sigue por aquí, pode ser inocente salvo que demos con alguén que teña algo que ocultar. O mellor Tomás meteuse en algún tipo de problema e
atraer a súa atención da xente ou das persoas que lle provocaron os problemas non sería moi acertado, moi adecuado, non saber un pouco como é a situación na vila. Por eso digo de ir con toda a inocencia do mundo. Ai, o noso amigo dixo que estaría por aquí, que as festas eran maravillosas. Ai, que raro que non o vemos. Un poquinho como que coñecemos, pero non implicándonos no que fixera. Implicarnos demasiado penso que podería ser prexudicial. Pois alguén conecta puntos. Sabemos cantos anos tiña? Voto de contas que non estaría moi lonxe dos nós. Mais ou menos todos temos un rango de idade similar. Digo, porque él podería facer un papelón de viúva. Ai, meu home que marchou de casa, díxome que iba para aló, e non volveu, non voltou, onde está? Tremendo. E sinalando directamente para ti. Moitas gracias polo cumprido, Marcus, pero o meu forte non é a comedia. Non é unha comedia, un drama. Mentre apreta o puño. Non sei. Eu estaba a pensar que quizás habendo servido noutras casas anteriormente, coa afluencia de xente que pode haber nestas datas, preguntarlle a posadeira se necesita unha man extra, poñendo cervezas, falando coa xente, a ver se averiguo algo. Xa, pero aquí se non tes unha backstory crible, poderían te asociar demasiado rápido se hai alguén detrás do libro. Dirían, ui, estes son compañeiros do outro que veñen a escarbar onde non debían escarbar. Non me sinto moi cómoda interpretando a outra persoa, quizáis. Se me notaría un pouco forzada, un pouco fora de lugar. Bueno, podo dicir que era meu pai. Como vai ser teu pai? Non A sei ver, se o rango de idades será similar, teño 18. Existe o risco de que sexa... Ela non ten a mesma idade que a min, el tampouco. E ti tampouco. eu penso que deberíamos ter un punto de vista non demasiado cercano a él. Por se acaso, intentar evitar que nos relacionen en demasía co que pudera facer. Unha cousa é ter un coñecido que che di de ir a unha festa porque lle pareceu boa, ou porque lle oíra falar del, e outra cousa é o rollo viúda de, fillo de... Se alguén foi a por el polo asunto do libro, O que ocurre é que eu desfaríame. a xente aquí seguro que nos teñen xa fichados, e a él tamén, saberían que só vino unha vez, saberían ata o que toma para almorzar. Entón, quizáis saben que él non estivo na festa. Tamén é certo. O meu plan inicial para mañá é darme un paseo e ver un pouco a reacción da xente a como me mira. Se hai alguén que non lle gusten os de fora, vaise notar con nós. E gustaríame ir ver os acantilados coa marea baixa. Bueno, é un... Se quixera desfacerme rápido de alguén sería o que utilizaría. Ai, é que tropezou. Bueno, non tropeces. Non pretendo. Non sei, eu penso que gustaríame saber se hai algún tipo de biblioteca ou se o párroco de aquí ten acceso a non sei, a libros. Supoño que non hai moita xente que sexa lectora, porque se adican ás tarefas do mar, pois quizáis non teñan moito tempo para ir á escola, lamentablemente. Non me parece para nada mal plan. E quizáis
se Tomás vino a buscar o libro, pois seguirá esos pasos tamén. Sempre esta posibilidade de, outro máis, que ven fuchicar aquí. Que curioso. Marcus, Iso- que pensas facer mañá pola mañá? Bótache un sorriso pícaro. Eu? Eu veño á festa. No fondo ten sentido. Quizáis a coartada máis crible. He visto como se comporta, todo o mundo vai falar con el. Pero comezamos mal para dicir que vimos á festa. Pedimos auga. Eu estou máis acostumada tamén a comer con cervexa. A mí non me sei gustar, por iso dixen, pedide algo distinto para beber vos se queredes. Eu prefiro ter os sentidos alerta. Non me gusta embotarme cando estou traballando. Pero cada un coas súas manías, non? Canta entrega. Por favor, unas cervexas por aquí. 3. Claro, marchando. E vedes algúns que brindan. Aí, dádelle! ¡Skol! Aquí todos se unen á festa. Vexo Vale. alguén... O sea, parece que todo o mundo está aceptando de bo grado a nosa presencia aí, non? Sí, algúns parece que vos miran, pero máis en plan chismorreo e... O que sei, algúns fan apostas a ver con quen vos ides a casar, pero... Nunca se sabe se alguén gaña a aposta. Pero en xeral, sí, vos miran... Pode ser que alguén vos mira así un pouco... A ver se nos veñen a roubar, pero en xeral a maioría están así un pouco coa distancia de que non vos coñecen, pero se lles ve ilusión en ver unhas caras novas porque están sempre mirando as mesmas. Pois eu vou a disfrutar da cea e tal, e despois vou a sair a bailar a pista. Vale, pois a pousadeira chegarase e dirávos bueno, non sei se viñestedes a casa dunha amizade ou algo ou xa tedes habitación porque se precisades pois tería algunhas libres. Oh, magnífica noticia. Pois non temos de feito aloxamento, así que eu penso que aceptamos de bo grado a súa invitación. Moitísimas gracias. Bueno, invitación non tedes que pagar, pero sí. Eu levántome humildemente e xunto as mans para comentarlle a posadeira así con certa vergoña na mirada, en plan que non vou moi ben de fondos e preguntábame se habería algo de traballo por aquí co que pagar a miña estancia, en plan vexo que está a pousada chea e nestes días de festa mellor uns espazos adicionais onde axuda. Bueno, podería ser. Que tal se che dá a costura? Ben, ese servido na casa dalgúns señores alá no meu Gales natal. Pois, claro, no de servir aquí as mesas máis ou menos apañamos porque, bueno, xa sabemos que de que peco xa é cada persoa, pero penso que sí que para os vestidos da festa do mar e para os traxes, pois non viría mal algunha man máis. Se estás disposta. Será un placer poder axudar no que poida. Ai, pois sí, porque a mí non me gusta nada coser. Así que, bueno, se queres, bueno, na habitación podo deixarche algunhas das teas, xa están cos patróns feitos e marcadas, así que só terías que, bueno, coser e cortar. Entón, disfrazadevos nas festas do mar. Non nos disfrazamos, pero nos poñemos así uns traxes un pouco azuis, brancos, como en comuna co mar. Entendes? Que interesante. Sí, fanse no alto dos acantilados e son unhas vistas preciosas.
E a quen están dedicadas estas festas? A que virse ou santo? Están adicadas ao mar e a intención é que veñan boas pescas e dende hai uns anos xa que vamos, non hai queixa, o tempo parece que acompaña, que non sei, as festas do mar son moi importantes para nós e que saian ben porque están relacionadas coa prosperidade que imos ter. Hai moitos anos non tiñamos esta sorte e case morre Wick pola precaria pesca que tiñamos e foron moi malos tempos, entón valoramos moito toda esta festa, é moi importante para nós. De feito, hai quen di que hai como unha especie de bendición sobre esta terra e por iso temos tan boa pesca. Eu non sei se é bendición ou non, pero que non se vaya. Entón o que fai a vila é un tipo de ofrenda ao mar para que todo siga Si, igual. hai cánticos e danza e celebramos. É bastante bonito e non me extraña que queirades velo. Hai quen di que a razón pola que comezou toda esta prosperidade foi porque hai anos un dos nosos barcos cazou e acabou coa vida dun kelpie marino que asustaba a pesca. Imagínate. Ah, Pero claro, non teño constancia diso. vostede non mirou a ninguna destas criaturas? Aí se mirase un kelpie, a verdade é que me asustaría bastante, agardo non ver ningún na miña vida. Mm. Xa sabe. Mm. Son criaturas estranas. A velos hainos. Iso din. Pero bueno, se os hai que estean lonxe por se acaso. Ademais, se a espantaban a pesca, dende logo mellor lonxe. Vos reservo entón 2 habitacións ou 4. Mira os meus compañeros. Un poquinho calculando como ven cada unha das ideas, porque claro, non sei económicamente Depende do can prezo. solventes. Cal é o prezo? Ai, bueno, o prezo é baixiño, que aquí todo modesto, así que é o prezo que vos dá, así que é un prezo bastante baixo comparado Miro- co que tedes acostumados. Miro o peto e digo, sí, podemos quizáis 4 habitacións. Vale, nunha delas deixarei entón as teas. If, queres compartir a habitación para que sexa mellor os gastos ou ves que te apañas? Pois non me importaría. Síntome moito Xeña. máis segura Veces que xa en non época fai de esa festas, non? ese ofrecemento e, bueno, pues moi bien. Perfecto, nós dúas iremos xuntas. Así tamén lle deixamos máis sitio. A ver se viñera máis xente de fora. Sí. Non é moi Sí. común por como nos miran. No, é bastante raro que veña alguén, quer decir, alguén que non veña a transportar mercancía, claro, iso sí que veñen. Pero no, o certo é que tristemente sempre somos os mesmos rostros e soe haber un pouco de emoción cando ven xente nova, así que é un placer poder acollervos aquí. De feito, hai uns meses viu un xoven estivo na pousada, de feito, pois non sabemos que pasou con el, a verdade. Era un home bo para todo, sabes? Se pañaba co que lle botaran por diante, que se había que arranxar isto, pois arranxaba, que se había que encargarse de axudar no outro lado, axudaba, se lle daba ben todo, acabou sendo mariñeiro, imagínese. Pero últimamente non o temos visto. Pero foise ou... Pois a verdade é que non o sabemos. Foi bastante raro. Creo que empezou a ter un comportamento extraño hai un par de semanas ou así. E logo
desapareceu. Estaba moi interesado, era moi bonito porque estaba moi interesado nas nosas costumes, na nosa cultura, nos nosos hábitos, tiña moito interese nas xentes de aquí. E claro, ver que un forasteiro se interesa así, pois será moi agradable e rapidamente se integrou na vida da aldea. Así que moita xente está como un pouco en shock por a súa desaparición. Pero Non entón deixou sabemos. todas as súas cousas na súa habitación. Sí, Así eu desapareceu? inda lle teño guardadas as cousas, pero claro, tampouco vou terllas aí infinitamente, entón pois supoño que terei que ir pensando en desfacerme delas, pero Non se preocupe, cando eu volte, se quere podo levalas á cidade. Se en algún momento aparecera, o normal é que se mire de que, por si acaso tamén lle pasou algo, que os policías busquen, e ao mellor podelles interesar ter eso. ai, bueno, non sei, porque se desapareceu aquí e Pois non volve queira. non están as súas cousas. Igual habería que avisar á policía. É que non temos claro que puido pasar. Quizáis non sei. Ia só a pescar? Ou tiña... No, estaba traballando aquí no porto. no Traballaba, porto. sí, traballaba nun barco chamado, non sei como se pronuncia isto en escocés. Gilac ou Gealach ou como sexa. Significa luz de luna. No que traballan, ese barco é compartido por un par de familias locais. Entón, os Wilson e os Stuart traballan xuntos nese barco e ele entrou a traballar aí. E dicían que era pois moi bo, eu penso que xa tiñan aí unha forte amizade no barco, pero non sei. Un Estas día, dúas familias son as familias máis adiñeradas da vila. bueno, tanto como adiñeiradas aquí ninguén manexa demasiado, pero sí que tendo barcos e manexando a pesca, pois teñen un poquillo máis que o resto. Pero, bueno, aquí nos respetamos todos moito, a verdade. Porque estaba pensando en pasar unha temporada de veño do sur, de pasar uns tempos así un tanto difíciles, estaba probando sorte aquí no norte, e o mellor pois as miñas credenciais entrar a traballar nunha destas familias podería Ai. ser unha oportunidade moi interesante. Pois, quizáis, están principalmente enfocados na pesca, pero quizáis se te ofreces a cuidar de algún dos cativos ou algo así, pois tamén, porque, bueno, para encargarse da casa non creo que precise axuda, pero, bueno, se non buscas demasiados cartos, senón que un pouco darte a coñecer, pois quizáis sexa unha boa opción. Estupendo. Pois non se diga máis. Tampouco quero que teñas cousas aí guardadas. E, sinceramente, se eu fora a persoa que desaparece, preferiría saber que me están buscando, que as miñas cousas están a salvo, a que ao final tiraron con elas. E así tamén non o tes na cabeza. Ti non te preocupes. Total mínimo, unha semana teño que pasar aquí, porque tampouco podo volver. Claro, bueno, pois esa semana a ver se aparece, quizáis. É que el dixo que tiña as cousas que facer, pero non levou as súas cousas. Entón, eu supoño que esas cousas que tiña que facer pois serían un par de días ou así, pero non un par de semanas, non? Claro, pois quedan guardadas na habitación na que estamos nosas dúas. E xa sabes que as mulleres que temos máis cuidado coas cousas. Bueno, pero as deixades no armario aí ben guardadiñas e Claro. que non lle falte nada, que eu nunca lle toquei nada. Nada. Non vai a ser que volva, pero polo menos non che están aí estorbando. E máis nas Vale. festas. Tropezas con elas cando vai cunha bandexa chea de platos e de cerveza e a la vas. Sí, ademais podería mancharllas e claro, igual eu non sei que era importante para el, igual lle manchou algo que coitado. Bueno, a ver se volve pronto. Entón non vos importa que vos las deixe na habitación. Para nada. Non, Polo non menos temos sinto que moito- está aportando. Non temos moito equipaxe, de todos modos podes ocupar unha parte do armario sen ningún problema. Claro que non somos moito de vestido pomposo. De momento, ata que vexades os vestidos. Por agora.
Deixémolo por agora. Aí sería precioso vervos participar no baile das festas do mar. A ver como termina. Según tamén nos vayamos integrando. Ai, pois agardo que ven. Pois moi ben. Logo, cando vaya de subir, xa vos dou as chaves. Vou a recoller as habitacións e xa vos as deixo listas, vale? Perfecto. Moi ben. E a vedes que se vai un pouco máis contenta. Haya sido todo un golpe de sorte o tema do equipaxe deste home. Te imaginas que xa topamos aí o libro? Sería un traballo sincero de verdade. Se foi o rapaz e foi deixando notas, sería maravilloso. A ver que topamos. Que pensades o do que miraran aquel pis por aquí? Soa verdadeiramente misterioso. Das Ai, lendas así tan antiguas, non sei moi ben como fiarme, porque se fora algo máis recente, pero ela non o viu, como que non soubo, non a notei integrada nesa historia. Pero é verdade que hai moito folclore por estas zonas tan ao norte. Supoño que tamén dos tempos dos vikingos que viñan por aquí. Aínda se teme pois que veña o perigo de fora do mar. Toda lenda ten unha parte de verdad, simplemente que está escondida en todo iso que o fai tan fantasioso. Unha lenda dese tipo, con tanto impacto na vila, mellor estaría recollida nun libro como este Contos do Mar, non? Sí, supoño Hai que algo sí, de non sei o sentido. contido, pero posiblemente sí. Disfrutemos da cea. A verdade é que tería ganas de ler eu mesmo ese libro. Vale, pois acabo dun anaco volve Brin e os di. Xa tedes as habitacións recollidiñas. Se estades acostumadas a moitos luxos, pois quizáis non sei o que agardades, pero está todo preparado con moito cariño. Eso é importante. Ese toque Pois sempre se nota. aquí tedes as chaves e moitas gracias. Podedes vir a hora que irades, claro, se ides por aí, pero terei que erguerme para abrirvos a porta, así que se non chegades moi tarde, mellor. Non prometo nada. Todo dependerá de como se desarrollen as festas. Bueno, as festas aínda non está claro se serán mañá ou pasado, dependerá un pouco do clima. De cando se sinta, xa sabedes, é algo que se leva un pouco por dentro, que o mar o pide. Ai, sí? Sí, porque non se pode forzarse. Se ve unha tormenta ou algo así, é que non está día. Bueno, comprensible, sí. Sí, é que nos acantilados é moi perigoso. Resultou máis raro que dixeras o de que se baile nos acantilaos. Non tedes medo a caer? Sí, pero como nese momento hai como unha especie de comuna co mar, nos sentimos como libres e protegidas. Claro, no momento en que o mar e o océano nos acompañan, porque senón é perigoso. Non é que andemos aí xusto a ren, pero bueno, ocupamos bastante espacio dos acantilados e é increíble, porque aínda que esteas a unha distancia considerable de altura do mar, sintes toda a brisa, venche todo o cheiro a mar e é moi especial. Vos invito a participar das festas. E que festividades aparte do baile e os disfraces hai? Que cantar? Pero, oye, se queredes preguntar por Thomas Shelley, quizáis no barco os poidan axudar, non? Ao final traballaba ali. Saía moi cedo a traballar, case non o miraba pola mañá. Pois sí que madrugaba. Sí, o mar é demandante. Bueno, perdoade, non vos molesto máis. Nada, disfrutade da aldea. Pasaba a noite. Que non te tolen moito. E
e fan un acenou ca cabeza dos borrachos da esquina. Mira, un pouco resignada. Cando señalas pos borrachos da esquina, están rindo porque yo estou contando unha historia. Entón díxenlle, ja! Non poderás facer iso porque collo, estou ali no medio. If. Espero que non che parecerá mal un pouco que me encalomara, pero pareceme que era o que mellor apoiaba o teu discurso. O da habitación, digo. Sí, non hai ningún problema. Incluso poderíamos subir para descansar un pouco despois da viaxe, empezáis a botar un vistazo ao equipaxe de Thomas. Teño moitas ganas de velo. A ver que pistas nos dá. Ahora mismo temos bastantes frentes abertos, con moi boa pinta en principio, pero se hai algo que nos dirixa mellor. Pero bueno, non cantemos... Non demos moito... Non chamemos moita atención. Así de primeiras, pois non parece que vamos ir moi tolas a velo. Ceemos tranquilas, disfrutemos e logo xa subiremos, aproveitamos pasearnos. Que sigue cheiraba a peixe forte o carromato. E irme a dormir con ese cheiro riba... A verdade, a cocina local non é moi boa, precisamente. Poño un pouco de asco cando levo unha parada á boca. Non che gusta? Non, Non és de peixe, ten demasiado sabor a mar para o meu gusto. Espero entón que non teñamos que pasar moito aquí, senón valo pasar realmente mal. Sí. Vale, ides a dar o paseo, ides ás habitacións, a dormir. Que queredes facer? Logo do paseo vou non deixar pa mañá, porque ahora se estamos cenando, andar por unhos acantilados, sexa por arriba ou por abaixo de noite nun sitio que non coñezo, non me parece a mellor das ideas. É unha perspectiva. Sí, eu penso que descansarei porque a viaxe ao final foi bastante longa e o carromato este non era precisamente cómodo. Os amortiguadores non eran os mellores, non? Non. Así que aproveitarei para descansar. Vale, entendo que vos ides a descansar e Marcus irá 4 horas despois. Eu traio unha borracheira. É gracioso. De Está no Marcus, escenario cantando con eles. de Marcus non vamos poder esperar que se entere nada do que nos digamos. Ahora, das historias que nos poida traer aparte, vai ser unha cousa. Sí. Ahora espero que sepa discernir cales son as importantes, senón vai nos tolear a cabeza. Quizáis trabuqueime con a miña primeira impresión, parece un axente excepcional recadando información. O sea, parece aí como un camaleón. A verdad que sí. Marina ahora mismo dase conta que se siente moi estrana. Porque non coñece para nada esta xente. Pero fan a rir. É raro, síntese cómoda, menos estirada que de costume. É como que tanto esta xente, a maneira de falar, a xente local, dá a sensación de que lla viu a corazón. Ten medo tamén de que eso apague un pouco a súa percepción. Pero non está mal. Pouquiño. Vale. Entendo que vos retirades e Charles se irá a ler un libro antes de dormir, pero Ive, Marina, o hoxe pola noite ou mañá pola mañá abrirán a caixa dos regalos. Home, fuchica, que tal, como ocurrei. Traballe para ter esas cousiñas comigo. Vale, Que mellor sitio para empezar por un crime que as pertenzas. verdade. Pois, bueno, entendo que Marcus se queda de fiesta, xa nin o agardades. Se Cando... verá cando queira. Bueno, ten a súa habitación propia, así que... Cando subides arriba vedes que aí no armario parece que hai un par de caixas que están aí como pechadas e guardadiñas para que non vos molesten. Cando abramos, empecemos a buscar, inténtome quedar con donde quedou cada cousa. O sea, hai xente que con estas cousas é moi
moi delicada, e se ela viñera polas cousas e vira que non están igual, vais a dar conta de que metimos aí as mans e prefiro evitar unha discusión incómoda. Vale. Entendo que toqueteades as dúas con cuidadiño. E, bueno, unha das caixas ten principalmente roupa. Hai roupa toda é humilde, pero é bastante variada, vale? Identificaríades roupas que están manchadas de terra, como de traballo en campo. Sí que están lavadas, pero al final hai manchas que non saen, está un pouco rasgada. E tamén hai outros que pois identificaríades máis, sobre todo Marcus estivera aí, dos mariñeiros, o sea, son máis roupas de mar. E vedes que a verdade é que sí que hai bastante variedade, hai algo un poquinho máis elegante. Parece que de feito non está rematado. E polas cores, azul e branco, podedes pensar que sería o traxe para as festas do mar. Bueno, logo tamén haberá roupa interior, calcetíns e variedade aí. Hai roupa, pois bueno, hai varias mudas, quero dicir, para, non sei, 10 mudas ou así, tampouco ten unha cantidade abrumadora, pero para a época non está mal. Igualmente, palpo os peitos, Para ver se ten algo... guardado en algún... E as costuras. Vale, pois nalgunha delas sí que atoparías un papel. Fai unha tirada aí de percepción e xa empregamos en xeral para todo o que investiguedes aquí. Entendo que Yves te apoia, así que podes engadir un dado máis. Vale. Este non quedou tan bonito como outro. No. Pois cando revisas as caixas sí que iso, atopas a roupa demais, ves que nalgún hai algún papel, pero era nunha das prendas de roupa que identificas como para moverse polo mar, e a verdade é que a tinta está bastante corrida, parece que era un papel escrito, e o único que che parece distinguir é como se fora unha especie de... en pequeniño, vale? Así que está super cutre. Pero como se fora un mini pentagrama, e probablemente aí houbera notas que agora xa están... Non saberías que notas eran exactamente nin nada, pero parece que aí había como unha melodía ou algo semellante. Isto que maña lle botou un ollo Marcus. De tanto ler quizás este máis acostumado a poder diferenciar, porque sinceramente non leo nada aquí. Na outra caixa xa hai máis variedade. Vedes algúns obxetos que parecen un pouco da zona. Hai como dos pratos, como os que vistedes na pousada, pero parece que ten escrito o seu nome como se llo regalasen. Tamén hai algúns libros. Os libros teñen dobre tapa. Son sobre todo, o sea, a parte exterior pois son como de aventuras, como de caballerías ou así, pero por dentro fan referencia pois a temas políticos. Son sobre pois informacións da raíña ou das épocas que se están a vivir. Hai un pouco diso, de información política. E logo sí que hai como vamos a chamalo especie de diario. Non é un diario porque non hai non é unha libreta aí con follas ordenadas, é un pouco cisco. Pero bueno, máis ou menos hai como informacións. Parece que vai un pouco... Hai como un debuxo no que parecen uns cantidades efectivamente, unhas danzas. Vedes como saen unhas líricas das voces e fai como unhas raias de movimento como se estiveran danzando. E logo como que debuxa como moitos peixes que parece que van subindo hacia onde están celebrándose este evento. E logo parece que hai varias referencias ás diferentes familias. Sí que está por aí anotado pois os Stuart, os Wilson e despois diferentes puntos nos que parece que hai referencias dos traballos que fixo, polo que vos contaron aí nalgún punto que pon referencias a labrego como se estivera tomando anotacións do que é importante. Igual non era tan manita, senón que aprendía ben. Entón, pois, como que iba poñendo, pois as patacas hai que sachalas, bueno, que patacas igual non tantas, pero todo iba aí con referencia a cando tiña que plantar, e referencias a horas a que se tiña que erguer para ir a traballar como mariñeiro, as referencias para
arranxar pois diferentes problemas que apareceron por aí, entón hai aí como a súa guía de viaxe e realmente parece que ten case todas as cousas importantes aquí. Ten Non parece incluso haber... cartos. Unha cousa sería irse sin a roupa das festas e tal, pero sen as súas anotacións non me cheira nada ben. Sí, o quizás haberá que falar coa xente coa que traballou, con xente do barco. Parece que estivo seguindo un pouco os pasos dos Wilson e dos Stuart. A ver que Non se rematou tiran... nese barco por casualidade. Foi medido. Pero parece que a festa, o baile, o cántico, parece que casi é o centro do que estaba investigando. Espero Realmente que parece que quería que funcionaba. esperemos que este debuxo sexa só puramente fantasía, non? Esta forma de pesca parece un pouco exótica. Fíxome no debuxo. Dame máis a sensación de que quería ilustrar algo para facer algo bonito ou é unha nota en forma de dibuxo. Non sei se me explico. Parece que foi como crecendo o debuxo. No sentido de que ao principio tería como unha serie de anotacións, é dicir, notas que hai tintas de distintos días, que foi cada vez engadindo máis elementos. Non foi simplemente facer un debuxo bonito para regalar, nada, senón que foi como que engadindo detalles según os iba aprendendo ou descubrindo. Sí, de feito, If tira a ver que percibes ti, tira percepción. Que tiramos 2 de 10. 2 a menos que teñas algunha habilidade especial de boa vista. Bueno, a ver, estamos frugallando as dúas. Sí. Ai. Entón... Bueno, vou tirar 2 de 10. Podes clicar aí nas accións ou escribes manualmente ou premes X veces nos dados de arriba, o que máis te guste. Vale. Bueno, podes tirar un máis se queres porque te está apoiando Marina. E se sumaría ao 7. Vale. Bueno. En total sería 12. Sí, mellorou un pouquiño. Pois non teríades claro, pero un dos peixes, é dicir, se os peixes saen do mar e ascenden, parece que o primeiro dos peixes é na contra de estar todos e digamos que todos os peixes están na mesma dirección hacia arriba, como apuntando. O primeiro de todos non tes tan claro que sexa un peixe, ou se o está, en vez de estar en esta dirección, está na oposta. Está como, imagínate que está en vertical, estaría en horizontal ou algo así. E ten un debuxo distinto, parece como máis aplanado, como se... non sei, non tes moi claro que iso sexa un peixe. Marina, fíxate nesto. Levántome, achégome a ventana para ver se pillo un pouco máis de luz e trato de ver así mellor a imaxe. Pois... Entre as dúas revisando, vos dá a sensación que máis que un peixe parecen como unhas follas ou un libro. Que pasa, o libro ven voando cando empezan a vir os peixes ou que? Que demo intentaba ilustrar aquí? Podería ser que ese papel que atopaches no peto de Thomas escribise a melodía que cantan estas mulleres durante as festas. Voto de contas. Tendo o traxe, pretendía participar. Eu tamén levaría en riba, por se non me acordo o que tería que cantar. Pero... non sei. Parece que estaba dando bastante importancia.
Tamén existe a posibilidade de que Thomas dixera, pois, vou vivir aquí, vou me integrar aquí e a ver se non se acorden de min. Pero non, sería unha toleada, tendo en conta que aquí era a súa misión. Sería moi fácil que o toparan. E Pero ademais parece que está claramente dibuixado o libro, que era o obxecto da súa visita. A súa misión é igual que a nosa. O sea, topar a Thomas pódenos axudar a saltarnos paso de investigación, pero non é a nosa misión. Pero tamén saber que lle pasou a Thomas tamén nos pode poñer alerta de con que temos que ter máis cuidado. Este tipo de desaparicións nunca son por casualidade. Non. É raro. E nada, Abe comeza a recoller todas as cousas, tratando de colocalas no mesmo orde. Pero sí que eu deixo a nota que topei no peto, sí que a deixo aparte porque quero... O sea, tanto a nota como o dibuixo deberíamos compartila con nosos compañeiros antes de guardalas. Sí. A ver se lles ocorre algo máis. Ou ven algo que nós non vexamos. Entón guardades todo, menos eses dous papéis, que os guardaredes aparte. Ou por arriba, en plan, o que queda xusto según abres a caixa o primeiro que topas. A collelos rapidiño. Claro. Vale. Pois entendo que logo vos retirades a dormir, tedes aí tamén as teas para coser cando vos apeteza, se vos erguedes así mitad da noite con migraña ou algo. Se é unha costura. Hai un insomnio. Exactamente, aproveitades. Non sei se Marcus seguirá de xolda por aí ou xa está retirado na cama. Eu intento sacar información. Entendo que son capaz de chegar sin que me relacione un rollo como polo simple feito de ser forasteiro, que sempre forasteiro, non sei que me acaben dicindo que Thomas como de rollo, o último que veo acabou traballando para quen era? Para os Wilson e para os Stuart, tal, madre mía. Entendo que chego a ese punto, que me contan algo de folclore da zona como do Kelpie. Entendo que podo chegar a ese mismo punto falando coa xente. Información serían comuns, pero no teu caso serían como máis están borrachos, o sea, serían as recibirías de outra forma, vale? Pois o mellor sería como mira, que nos estás a caer ben, pero a ver, imos a facer un acordo. Ti logo non te nos marchas así sen avisar, porque que isto de facerte colega, logo as risas e logo quedamos para ir a pescar e ala desapareces, que te vas a facer a tratar uns asuntos e ves xa, e non ves. Pero a ver, a mellor, se te quedas aquí e queres ser o noso colega, pois para sempre, porque aquí nos unimos polo sal. Palabrita de que mañán estou aquí. Pero os da banda tamén están borrachos. Aí están, a metade están borrachos xa. A según vaiades acompañando, a según aumentan as horas. Pois tamén lles digo, aquí tedes como unhas historias e unhas cancións distintas as que eu coñezo. Acórdome que miña nai sacaras nun libro. Como se chamaba? Historias da Terra. Vos non tedes algo así? No. Bueno, nos non cantamos, nos facemos os coros e acompañamos, pero quen canta, canta quen sabe. E ademais, aquí non hai nada rexistrado, aquí é o que sae. Pero sí que é certo que as últimas cancións son preciosas, aquí a familia Wilson sí que sabe. Esos Wilson e Stuart teñen que ser moito. Que serán descendentes dos que colleron ao Kelpie? Non sei, eses eran máis bruscos. Pero non sei, nunca se sabe. Non queda ninguén desa familia. Igual molaba moitísimo, tiñen que ser os deuses desta terra. É que, a ver, iso non se sabe se é certo ou non. Pero se é certo, poderían ser. Porque teñen uns corpos mazas case como o meu. Dáballe unha semana máis. Pois xa verás, vou a practicar unha semana eu aquí e ti tamén e a ver quen está máis mazas. Pero mira que eu levanto as redes e as lanzo así, como se nada. Mira, caichesme ben. Unha cousiña.
Saco de aí unha folla e trituración hostal, paso a lingua, prendo cunha vela, toma, Que raio é isto? chucha. E trago fume. Así. E dou unha calada. Mira, que como mañana non experta, turas ti a miña muller. Me lle dá aí. E miro para o resto do grupo. Xa lle gustaría a ela. Para buscar risas colectivas heterobásicas. Notaría que aún puño cara de que Está intentando dormir Charles co seu libro. Hai algo que está pasando por aí en baixo. Como un can de empresa. como incienso, pero non é incienso. Incienso para o- estudiar. A ver. Pero os Wilson e os Stuart son... Non hai ningún Wilson e Stuart por aquí? No, que mañá madrujan. Nós somos os que menos cobramos, porque como traballamos damos así un pouco regular. Pero son panas ou non son panas? Son, Panísimas. bueno, sobre todo porque mañá non me van a botar a bronca por chegar así como cheje. Estamos en festas, eles tamén teñen que entender. Eles non van a festa. Verdade, vou dicir que me encontrei aquí o colega Marcus e me van a entender. Porque o colega Marcus non é o colega Thomas. Verdade. Vamos a marcarte aquí. E te empezan a escribir aí o seu nome con algunha tinta que teñan por aí. Se te deixas, claro, se non, pois non, porque non dan unha. A marcarme donde? Te van a escribir que te comprometes a quedarte en Wick. Te van a escribir Wick. Vai ser ilegal, o sea, non se vai entender Bueno, nada. pois unha ondiña do mar. Eso menos. Pero entón, Queda así como nada. salvoconducto. pero entón ese Thomas marchou, sin máis. Dadeslle un traballo, dadeslle de Dámoslle comer. todo. Todo. Ti sabes que lle caía Todo. aos do barco. Que xa os Pero tuvo que trataban. rifar. É que, pois non sei. Estaba un pouco raro os últimos días, iso sí. Pero como raro. Xa raro tiña que ser el. Non sei, ele era sempre como moi agradable, os últimos días estaba como máis arisco, máis... Ai, non estou ocupado, Ai, que pouco nos gusta traballar. Eu penso que o meu amigo o Charles claro. de arriba ese non lle mandas coller unha rede, Ten Igual unhas o- mans. Pois ese non lo mandes a Non, traballar, ese non, no que che deixe, Pois Ese non traballa, Ese me merece a pena o intenta esforzo. mandar, pero bueno. Ai, que vai mandar? Aquí non mandan máis que o patrón. Non teño Pero nin ten idea. cuidado Sí. que unha das mulleres é perigosa, Ai, sí. E cal? Eso terá lo que averiguar. Ui. Bueno. E como averiguo? A ver, Marcos, que che fixeron? Contame. Mandárona na procura de algo. De Ten algo. cuidado, Non será do amor, porque eu estou collido. Bueno. Por que? Polo miña dona. Ai, Ingrid, olliño con ela, Nin ma mires. É de boa familia. Bo, agora sí que da miña. Coitada. Como coitada. Xa che presentarei xa. Pero non che recomendo a súa sopa. Pois veu na procura da festa. Esa sabe. Pero para analizala, exportala. Como exportala? Eso non se pode levar, xa nos exportan bastante peixe. Pois cuidado. Aí teremos. Seguro que mañá me acordo de todo. De seguro que sí, estás totalmente centrado. Sí. Bueno, pero eu en 3 horas entro a traballar, Pero mañá non librabas. Que vou librar? Aquí non se libra, o mar non para. Bueno, home. Os Wilson e os Stuart de seguro que o entenden. Sí. Creo que me Thomas- vai tocar pegar. O Thomas ese non faltou ni un día. De pronto faltou 2 semanas, pero ao principio mandado como a soiva, incluso chegaba antes. E estaba moi interesado en coñecer a todo o mundo. Claro, así claro, que ven todo o mundo.
Era moi dedicado, dedicaba todo o tempo a coñecer o sitio. A verdade é que El- coñeceu moito, nós o coñecemos pouco. Agora que o penso. Pero non andaba con alguén en concreto, algo máis, algunha dona ou... Ai, bueno, non che sei, que eu non era o seu super amigo. Pero creo que se levaba moi ben coa xente do barco. Eles debían saber a que andaba en concreto. Pero ti non eras do barco. Bueno, cando non estou fregando a cuberta. Pero eu normalmente non estou no barco do Wilson, eu estou nos outros barcos. Nos segundos pesqueiros, sabes? Non no principal. Por iso non me ven tanto. É como podería arrimar máis xente do seu barco, porque parecía que el cobraba ben. E tiña bo traballo, non parecía que fixera moita cousa. Non sei se estarán para outro que os deixe tirados, eso tamén che digo. Pero ti ensinalle aí a marca que tes que es de fiar. Claro. Iso dá seguridade sempre. Pero si Pero- podes achegarte ali ao porto e vas ao barco e lles ofreces. Pero non vayas bébedo. Non, un home non... Veña. Terás que ir para a casa, non? Ou... Quer Pero que te non lle acompañe? digas a Ingrid que bebín. Non, eu acompañote. Déxame falar a mí. No, que se me aparezo con un descoñecido pola casa venme facer preguntas e xa non durmo. Pero... Si te ve así tamén vai a facer preguntas. Ou No, nas fai porque vou directamente ser moi che... silencioso. Iría preocupado por ti para a cama. Que tío, gracias, que somos colegas. Eche da Entón, unha- mañá no Porto a mañá. Bueno, podes ir logo despois da primeira ronda de pesca, porque se non creo que vayas a madrugar tanto, A mellor para o mediodía ou así, que traemos a primeira redada para que a xente teña para comer, así fresquiño, sabes, que ese é o bo. Bueno, pois intentarei falar con eles, a ver que se pode facer. Moi ben. E ves que se xunta cos outros colegas seus e se van todos por aí cantando e berreando sobre as festas do mar. Pero, polo que sexa, pensas que esa canción que están cantando non vai a ser a oficial das festas do mar. Vale. A rianxeira. Así que entendo que tiras para a cama super sobrio. E xa ao día seguinte non sei que madrugará máis. Ou igual quedastedes algunha hora para o almorzo. A verdade é que son de despertar ao alba. Levantas aí co jalo xa. Supoño que non tan cedo, pero sí que... E outra co jalo. Cedo. Eu desperto o jalo. Oye, veña que xa te vai tocando. Amo traballa. Vale, pois despertarías aí ou baixarías ou estarías aí o teu? Según a vexa. Se vexo que xa está remoloneando, removendo porque está medio esperta, pois espabilo, se non deixa dormir. E baixo soa. Estás muteada aí. Nada, que a min os costumes de Marina gustame moito. A súa maneira de sacar as cousas, de tratalas con cuidado, a súa disciplina a hora de levantarse. Géndome simpática. Ten medio ollo aberto aí e di, veña, E vai. entón, supoño que o que fai é levantarse, asearse, así en plan desa maneira metódica que ten ela, e agardar por Marina para baixar a sala común. Entón chegaríades vos as dúas primeiro e ao cabo dun anaquiño supoño que baixaría Charles. Eu asumo que Marcus chegaría máis tarde, pero igual xa fai reenganche e xa nin sequera se deita. Aí xa. Probablemente, ainda que eu me despertei primeiro, acaba Steve antes que a min. Porque pasa un mogollón de tempo estirando o pelo. Para que quede como un moño moi estirado sin ningún pelo fora. Aí enredo. Un tema eso, sí.
Pois Marcus baixa sorprendentemente máis cedo do que ninguén esperaría. E lechuga como un fresco. Eso sí. Vale, pois vos atopades no almorzo, que non está incluído, pagaste aparte. Pero hai que almorzar, que logo marease. Invita a Charles. Charles va a pedir como si estivera pagado. E logo, Eu pido un agua quente. vale, pois vos servirán o que vos pida o corpo e os cartos vos chegen. Sí. Pois Nada, comentamos un pouco o que atopamos onte nas pertenencias de Thomas, que hai que estar un pouco atentas o tema das cancións, parece que teñen certa importancia. Vamos, o tema do libro que aparece no debuxo, e que no tema do barco non atopamos nada, non? No, do barco non, pero Charles, No. logo pásate pola habitación, pero tampouco quero baixar todo aquí o papelado, porque hai un papeliño que está un pouco falando en plata feito merda. Ya a ver se tes mellor ollo, Sí, sí. porque eu non leo nada. Pois eu remato agora de almorzar, se toma dun grolo o té fervendo, fai un... Además que abrasas. Hai que ser dirixente con unhas cousas, pero hai que ter paciencia con outras. Toma, bota isto. Empeza a remexer e saca como un tarriño cunha especie de crema. Bota isto na lingua. Mira Calma, Rach. Bueno, o bota. Grazas. Nada. Eu a media mañá na primeira descarga queríame acercar ao porto para falar cos Wilson e os Stuart. Díxome un mariñeiro que facía unha parada aí, non sei se ele estará. Ben. Sí que segundo onte. Sí, fíxome isto de que para ser de confianza vedes un carabato, non? Non saben nada de ningún libro en concreto deste lugar. Así que... Casi podemos decir que quen sepa do libro deberíamos ter cuidado. Sí, porque non dixo que non tiñan... tamén me dixo que non hai descendentes coñecidos dos que colleron o Kelpie ese. Porque lle preguntei se fixeron tal barbaridade, sería unha familia de renome no pobo. Pero non se coñece de ninguén. Dixo que esa xente eran sumamente rudos e fortes, pero que non hai ninguén. Pensei que tal vez os Wilson e os Stuart, como soan tanto, poderían ser descendentes. Non sabemos nada de que vai o libro, verdad? Só sabemos o título. Eu sabería algo. Como? A ver se puideches ter lido algo xa que vas de culto que se note. Vale. Teño estudioso do ocultismo. Podo tirar 3? Vale. Trece. 15. Non. No, pero os humanos os dos. Vale. Vale, sí, estaba eu. Pero se queres me dar un 15, me parece ben. Non hai queixa, non? Eu non diría que non. Que majos, que empáticos. Pois, bueno, primeiro, sabendo que encho pide, asumes que a importancia dese obxecto debe ser alta. Iso vos está puteando sobre unha proba. Pero
do que liches e demais, quedaches coa sensación como que está asociado a algún tipo de maxia que digamos que se prove prosperidade. Eu o que che quería pedir para ahora para mañá é se eu podo tirar polo tema que ao final o folclore e as historias compártense en moitos lados, son ser parecidas, para saber o do Kelpie, se podo relacionalo con algo, se podo sacarlo en claro, porque teño coñecemento no folclore, nin historias folclóricas. Queres relacionarlo con outras lendas ou saber se escoitaches algo desta zona de aquí? Quero relacionalo con outras lendas para saber se simplemente é unha lenda máis que, vale, é unha variante desta, colleron e tal, ou se realmente é distinta e aquí hai algo máis. Vale, Que tiro 3, non? Por ter... sí. 12. Vale. Bueno, ti sabes que os kelpis son como cabalos marinos que están asociados coa mala sorte, bueno, normalmente son criaturas que fan dano neste caso, nesta lenda. Fala de que espantan os peixes, pero sen negar que poida haber algunha lenda mitolóxica aquí. Se estrana que só se hai un kelpie que hubiera só un só e que iso fixera volver os peixes. O sea, se parece raro que esa sexa a liña de que pudo ter acontecido algo así. Pero bueno, quizáis en vez de un kelpie foi toda unha manada, ou quizáis a lenda non era exactamente así. Pero si terás oído que de aquí sí que se fala moito de tanto de kelpies como de selkies. Que as selkies son máis como con forma de foca, sí. Pero é estrano que falen do kelpie, de que cazaron un kelpie e todo se solucionou. Soen ir en manada. Se cazaron a un, pois a desdicha viría por outros. Hai quen incluso asociaos co diaño, con Satanás, porque pode ter forma humanoide pero manter os seus cascos de cabalo. É unha criatura fascinante. Miro para Marcus con todo o escepticismo do mundo. Moi interesante. Deberías poñelo na tua columna sobre a festa popular. Pero de todas formas, iso, a historia queda coxa. Non ten sentido. Bueno, como falábamos noutro momento, as lendas ten parte de verdade, pero non se sabe canto se xeran ao longo dos anos. Pero bueno, non sei, se en algún momento temos que navegar, eu poría especial coidado. Estos dos cabalos do mar, quizáis entrañe certo perigo. Entón, crees nos kelpies? Bueno, penso que pode haber criaturas ás que non estamos acostumados. Ao fin e ao cabo, a natureza é moi grande, ten misterios que aínda estamos tratando de comprender. Vale, pois gústame. E vos que opinades? Que todo son moi raro. Antes me creería que de algunha maneira durante un tempo espantaron os peixes da maneira que fora e logo deixaron que volveran pa ser os heróis,
Que se acaba de imaginar un cabalo de mar. Non é un cabalo de mar. É un cabalo de terra, pero no mar. Peor mo pos. Pois a mí gustame máis que a idea de que sentido tería arruinar o teu propio pobo. Non ten sentido, porque píntanos como heróis, pero ninguén os recorda. Non hai ídolos deles en ningún lado. Unha estatua, algo. De verdade nadie sabe quenes foron os que capturaron os Kelpis. Non deixaron descendencia. Igual foron malditos polo resto da camada de Kelpis. E que seguramente nos contos do mar estea toda esta historia ben relatada. Pero igualmente aí ten un punto. O salvador ou salvadores do pobo que non se sepa quen foron ni nada, que non trascendera. Dino como moi vagamente, deches te conta. É como en plan, sí, uns capturaron un Kelpie de repente todo ben. Se eso fose unha proeza, a xente estaría como... Deus, esta xente acaba de capturar un Kelpie e fixeron proezas. O nome do barco era... o Starlight, ou o que sexa. Pero non, ninguén, é como... Sí, todo ben desde iso. Como se capturar un Kelpie fora algo rutinario, unha tontería, como quen... Boa, si, doíame unha muela e alguén me quitou un asta dun oso que tiña aí. Entendes o que quero dicir? É raro. Coas lendas sempre van os nomes dos heróis, e non é o caso. Incluso nos fracasos. Teseo, Perseo, Aquiles... Non triunfaron grandiosamente, pero todos coñecen o seu nome. Aquiles clavaron unha flecha nun talón e morreu. E esta xente nin o seu pobo super... Un pobo tan hermético que se coñecen todos, que non hai forasteiros, que estaba a piques de morrer, que non sepan quenes capturaron, quenes salvaron o pobo diso. Faime pensar máis que foron que tal vez non capturaron ao Kelpie, entre comillas, porque suele ser unha camada, senón que ofertaron en sacrificio para que estuvesen tranquilos. Sí. Ninguén di os nomes dos sacrificados nunca. Un sacrificio pode facer eso cos Kelpis. Un sacrificio pode facer eso cos Kelpis, Masto. Bueno, por poder, os Kelpis normalmente atraen a víctimas, depende se son os Kelpis máis majos ou os menos majos, a que se asusten que a que se afogan ou que se afoguen de verdade. Así que un sacrificio, se o entregas vivo, entregas morto non, pero vivo. Ben atadiño. O que pasa é que hai unha parte peor de que sexa un sacrificio, que é para que os Kelpis seguen aí, para que os Kelpis deixen de actuar. Señala If, que teñen que facer? Non teño nin a mellor idea, Marcos. Exacto, máis sacrificios. Non sei, quizás a festa onte foi demasiado longa. É mellor non facer conxeturas e deixar que os feitos se estendan diante nosa como se fose un mosaico. Vale, pero eu deixo a miña idea. Por se sair o xornal.
Parece un bo titular. Eu pola miña conta vou tratar de achegarme a estas familias e ver o que podo averiguar. Proporía, non sei, dar para cear aquí e ver se fixemos algún tipo de avance. Pareceme correcto. Ides ir todo o mundo con Marcus ao barco? Pois ides a separar? Eu vou mirar outros acantilados arriba e abaixo. Pasa que teño que mirar de controlar cando empeza a baixar a marea, porque se vou mirar por abaixo teño que ir cando empeza a baixar a marea, que senón píllame logo de volta. Eu quería ir a visitar o párroco, ver se hai alguna librería ou algo así, onde conten a historia da vila, non sei. Vale, entón vos separades. E aí o que Sí. vai ir é as casas, a falar coas mulleres destas familias. Vale. Pois quen quere empezar? Se prefiero que el quera, eu mismo se ques. Vale. Ti vas ao barco? Si, vou á descarga. Bueno, como vais a descargar xusto, aproveitante, Bueno, vale. Pois cando te achegas ao porto, asumindo que sexa o mediodía, pois, bueno, aquí o cheiro a salitre moito máis intenso que no resto da aldea. Tamén che ven o cheiro a peixe recén collido, moitísima humidade, madeiras que están ben crocantes, e logo hai os barcos que van fondeando coas redes recén cosidas e van recollendo todo, van traendo os peixes, e ves que o barco que pon Gealak, que no que traballan os Stuart e os Wilson, pois parece que ten o casco pintado de verde con franxas azuis, e comparado co resto está un poquinho mellor cuidado, tampouco é a gran cousa, pero parece que está en boas condicións. Achegaste ao barco? Si, achegaríame. Vale, pois cando te achegas, notas que algúns dos traballadores fan un xesto así a un que parece o patrón, e se achega a ti. Boas, Roderick Stuart, e che ofrece a man. Boas, Marcus! E dalle un apretón forte. Se devolve forte. Ti es Marcus, e nos coñecemos? Non, pero estaba desexando coñecelo. Ah, e iso? Estiven onte, cheguei onte para a cea e na taberna só soaban o seu nome. Bueno, máis ben o seu apelido. Ten que ser alguén moi importante. Bueno, somos unha familia grande por aquí e provemos bastante do peixe que se exporta despois, polo tanto, bueno, somos bastante recoñecidos. Que modesto é, só hai que ver a súa embarcación. É preciosa. Bueno, é compartida cos Wilson tamén, pero sí, a verdade é que está bastante ben, estou bastante orgulloso dela. Pois si, estiven onte falando coa xente na taberna e contáronme que tiveron unha mala experiencia cun estranxeiro e sentíame como na obriga de facerlle ver que non todos somos iguais. Pensei que igual se volvían máis escépticos pola culpa dese home. E quedei intrigado por saber que pasou. Díxome que tiñan boa relación de comezo. Sí, el amosouse moi eficiente, moi bo traballador, e de pronto... A ver, a mí non me parece ni medio normal como se comportou, así que sí, un pouquiño sen ganas de máis, porque non me parecen xeitos, vale? Se ti dis que te marchas un par de días, pois te marchas un par de días, non te marchas un par de semanas. Non sei se aconteceu algo ou non, pero non mandou ninguna carta, ningún aviso, nin nada. Así que, bueno, pois me parece moi pouco formal pola súa parte.
Pero dixéronme que de repente empezou a comportarse dun xeito distinto, que estaba como máis irritable. Que lle puido pasar? Hai un par de semanas aproximadamente, que foi cando desapareceu, pois uns días antes estaba como, non sei, como máis ido. Sabes isto de que se teñen que dicir 3 veces que colla la corda? Pois 3 veces. Chegaba tarde, non estaba, incluso se marchaba antes, ata que dixo iso, que tiña que facer unhas cousas e xa volvería. Vamos, que de mal en peor. Pasaríalle algo? Estou moi intrigado por el, pobre home, non? Desaparecer, porque na taberna dixeron que tampouco pasou por ali. Pois a verdade é que a xente, a maioría sí que está bastante preocupada. Eu a verdade é que estou un poquiño enfadado con todo isto porque nós tiñamos un traballo que facer e pois el non apareceu. Miles Wilson, que é o pai da familia Wilson, non comparte a miña opinión. El está como co resto, estaba moi preocupado polo seu comportamento, pero eu creo que, non sei, quizáis xa conseguira o que quería conseguir aquí e decidiu marcharse. Igual só viña buscando uns cartos, cando xa os tivo xa marchou, ou non sei. Parece que está un pouco pesado. Pesado? Con que? Sí, ao principio cando chegou facía moitas preguntas e cada vez facía máis preguntas relacionadas coa festa do mar. Estaba como moi insistente, así, había xente que xa estaba farto de oílo preguntar. Pois que mala xestión, a verdade, desaparecer xusto antes da festa, ou pouco antes da festa do mar, cando tanto preguntas por ela, non ten moito sentido. Pois non, quizáis xa averiguou todo o que quería saber da festa do mar e xa nin necesita vela. Andaba con alguén en concreto? Fixo algunha amizade forte por aquí? Aquí se lle podía ver con moita xente, levábase ben con todo o mundo. Penso que de vez en cando tamén incluso ia cear coa familia Wilson. Vaya, que bagua. Parecía que estaban moi unidos. Sí. Pero, sinto, non quería que lle sentara mal a conversa. No, Pero a verdade, eu estou bastante fascinado co tema da forxa, da historia, da grandeza do pobo, do resurxir. Iso do Kelpie tenme fascinado. bueno, non me extrañaría que os mariñeiros son moi fornidos, aínda que se lles presente unha criatura como un kelpie, seguro que somos moi valentes. Gustaríame coñecer a familia que o colleu. Iso vai ser complicado. Probablemente foi todo un barco xunto, entre eles non habería... Non sei quen puido soltar esa lenda, a verdade. Pero dígame a verdade. Se o seu barco capturara un Kelpie, non sería os Wilson e os Stuart, e farían unha estatua súa no centro da plaza. Bueno, non sería cousa nosa facer a estatua, pero non estaría mal que a fixeran, a verdade. Nos traeríamos o corpo para demostrar o logro e que se vese ben na praza. Pero nunca se viu o corpo? Non, simplemente os peixes volveron e por iso, non sei, as lendas din iso, que houve moitas épocas de desgracia e de pronto, como si que houve mellores pescas, pois apareceu esa lenda, pero non... Hai canto se data a lenda? Non sei, non hai tanto, hai uns anos, pero, quero dicir, eu estaba vivo, pero non recordo nada do Kelpie, non sei quen sacou esa historia. Quen podería coñecer? Algunha persoa maior que sepa das lendas? Non o sei, porque se no mar deberíamos saber os mariñeiros. A verdade é que xa sabes, a xente a veces inventa cousas. Simplemente que cada vez traballamos mellor. E o párroco está de acordo con todo isto?
Suelen ser bastante escépticos con temas fora da súa, bueno, xurisprudencia. Non é un tema que falara con el, quizáis poderías preguntarlle, descoñezo. Eu son máis de mar. Vale. Graciñas, non lle molesto máis, que están, vexos, atarefados. Sí, bueno. E se queda como se che fora a dicir que se te unías, pero xa... xa da igual. Vale, entendo que vas a ir a buscar o párroco ou... Sí, iría á igrexa, que igual me atoparía ali con Charles. Sí. Vale, pois... Imos con Yves. Pois vas? Yves achégase, pregunta xente do lugar cales son as casas dos Wilson e dos Stuart, vai para lá a ver se pode falar con algunha das mulleres que este non sei, facendo a colada, preparando a comida ou facendo o que teña que facer. Vale, pois... se non che importa camiñar, ao final da aldea está preto dos acantilados a unha casiña, que é a casiña dos Wilson. Hai un caminiño que vai hacia a praia, caminiño baixo, e aí está todo como moi calmo, escoítanse as gaivotas aí cada vez máis próximas. E ves que a casiña dá esta sensación de calidez. Aínda que non escoitas demasiado balbordo agora mesmo, sí que ten como unha zona exterior na que ves un montón de xoguetes infantís, co que che dá a sensación de que aquí a familia non é pequena. É unha casiña de xente así, así Non, é de unha tres casiña cuartos ou bastante humilde, humilde? sí, o sea, ten a ver, ten unha planta baixa bastante extensa e logo quizáis un ático, non é unha planta en sí, aí para guardar cousas ou así, non é moi alta. Pois nada, non hai signos de actividade no exterior nestes Sí, momentos. ves que no exterior no, pero verías que por a fiesta se ve que na cociña parece que hai movimento. Sí, pois vou achégome ata ali e toco na porta. Aí pon unha posición como moi humilde, en plan coa cabeza agachada, espera a resposta de casa. Pois abren a porta, ves que en canto abren enche todo o cheiriño da cociña que está cociñando. E cando abre a porta, ai, pero mulleriña, quen é vostede? Sí. Bos días, disculpa se estou importunando. Acabo de chegar á aldea a noite anterior e estou tratando de buscar e atopar traballo. Veño do sur buscando oportunidades nestas terras e falando coa xente contaronme que parece que coa pesca vaivos un pouco ben. Se queres ser peixeira ou limpar o peixe, pois quizáis te poidan axudar aí. E aquí o meu marido dedícase ao mar. Bueno, con todos os fillos que temos, pois xa teño bastante con iso. Pero intento axudar un poquinho na aldea, verdade? E nada, só quería presentarme, chamome Abe. E agora tamén estou botándolle unha man á pousadeira co tema dos traxes para a festa. Ai, pois agradecese iso, porque estamos vendo que non imos a chegar a tempo. Eu son Beth Wilson. Bueno, non están agora, estarán por aí atrás ou así, pero teño 5 fillos. Ale, Kirvin, Cameron, Bonnie e o pequeno Mark, que anda con Bonnie polos acantilados. Así que se queres te invito adentro a descansar, porque supoño que terás sede. Sería todo un detalle, pero non me gustaría molestar. Pois mira, se che parece, te invito a cear, que así logo podes vir. Estás por aquí se queres, e así coñeces a máis xente, porque te vas a quedar máis tempo por aquí.
A miña intención é, se as cousas me son favorables, sería quedar por aquí. A xente parece moi agradable, e o recibimento foi moi calibroso, a verdade. Pois que alegría me das, a verdade, unha outra muller coa que poder compartir por aquí, eso estaría moi ben. Pois sí, que quedas invitadísima se queres vir. Non sei se viñeches soa ou se tes algunha... viñeches co teu marido ou algo así, pois se non son moitos fillos tamén podes traelos. Non, a verdade, viñen sola. Ah, bueno, aquí poderás botar marido se queres. Mm. É unha cousa que a Ive non lle resulta moi atractiva, a verdade. Eu teño 3 fillos maiores. De cantos... De que idade son os seus fillos, non? Porque 5 fillos a verdade, é moito traballo. Sí. Teño o pequeno Mark que ten 8 anos e a súa irmá que é a única nena que teño que ten xa 17 e logo xa os maiores teñen 24, 28 e 32, así que ten para escoller vostede. Ah. E nada, pues, que me pille un pouco de cor nas meixelas. E dígolle, bueno, pois se non molesto, pois pasarei pola noitiña e poderemos falar un anaco máis. E chamoume moitísimo a atención o que son as lendas que se contan por o lugar sobre esta festa do mar. Falaronme incluso dunha especie de rito propiciatorio e dunhas cancións. Alguén terá que ensinarme estas cancións para poder cantar no día da Pois festa. agora non porque está moi atarefada, pero despois das festas quizáis que poidas falar coa miña filla. Ela participa no tema das cancións e está moi contenta. Así que, bueno, a verdade é que non sei de onde herdou esa voz, pero ten un cantar, ai, que alegría nos dá. A verdade, é moi bonito e todo tan melodioso. Non me extraña que sexa próspera a pesca con esas festas do mar que nos organizamos aquí, a verdade. A verdade, as voces do norte teñen moita fama, incluso en terras lonxanas como Gales, máis ao sur. Pois non sabía que se escuitaban esas cousas do norte por aí, pero es que se enche un pouco de orgullo. Pois agardo que en algún momento se chegue a falar da miña filla por ali. É maravillosa, ainda é un pouco nova, pero algún día sairá da aldea e seguramente viaxe por aí. Pois non quero molestar máis, en plan, a que hora me pásome por aquí? Ai, pode pasarse para cear sobre as 8 ou así, se lle vai ben. A ver se lle digo ao meu marido que este, así tamén o coñece. Está moi ben coñecer a xente de aquí. Pois nada, estarei puntual. Vale, pois un placer coñecela aí. E ves que vai correndo pola cociña. E nada, trato de volvo para a vila, para a pousada, e aproveito ese tempo para avanzar un pouco no traballo dos vestidos, porque senón non se vai coser solos. Vale. Nos imos con Marina. Pois a madrugar, a desayunar e controlo un pouco como vai a marea. Bueno, a marea agora que están recollendo está un pouquiño máis... Bueno, recollendo. Están traendo os peixes. Está un pouquiño máis baixa. Se te quixeras meter un pouquiño, supoño que non moito porque por aí te mata seguro, pero botar un ollo por aí, poderías ver un pouco máis de preto os acantilados por abaixo. Pois quero esfozar. Buscar pistas, a ver se vexo algo. Vale, o que queres ver é dende a distancia, non? Vou ir dar un paseo pola playa. Levo os zapatos na mão e métome pola area para ir mirando os acantilados por abaixo. Cousas que caeron, marcas,
Un corpo caendo deixa marca. Vale, pois revisas un pouco por aí, fai tirada de percepción. Esta ten que ir a pelo. Non podía ser peor. Un 12. Bueno, pois botas un ollo, vendos os acantilados. Bueno, obviamente ves todas as pedras e como o mar golpea bruscamente contra elas. E ves que, por como se recolle o mar e agora que hai a marea hasta baixa, vas vendo como sí que parece que en algunhas partes parece que pudera haber pequenas cavidades nas zonas inferiores dos acantilados. Polo demais, así fixándote, aínda que sí que che parece ver movimento en certos puntos, pois que serán peixes ou algunha ferramenta dos barcos. Polo demais, aparte de que son impoñentes, non hai moitas cosas así que che chamen demasiado a atención en particular. Pero Algunha cova natural? sí, polas cavidades polas que se mete auga parece que hai covas. Agora ben, non parece fácil achegarse a elas soa ou sen corda, a menos que pois atopes algún bo camiño para acceder a elas. Mínimo vou máis rimando pa telas localizadas. Vale, Ao final, moitas veces, con tanto oleaxe, eso son un sitio perfecto para que queden cousas dentro. Entón, se vou ir preparada noutro momento, ir directa, non ter que andar volvelas a buscar. sí, as que puidesen quedar máis visibles dende o teu punto de vista, pois sí que verías, a ver, a maioría sí que che dá a sensación de que son como simplemente pequenos accesos, pero algunha sí que che pode dar a sensación de que pode ser un poquinho máis profunda. Así que sí, Localizas ao. Vale. E logo cando... Pues tampouco quero enredar aquí moito, que logo pode ser perigoso. E cando vexa que me queda tempo, pero vou un pouco solta, vou ir mirar o acantilado por donde se celebra o baile. Vale, pois mentres estás dende arriba, pois ves que efectivamente a altura é, xa, non sei como te imaginarías o baile aí, pero mirando a altura que está, ten que ser un pouco perigoso según canto se acheguen a parte, bueno, da pendente e do acantilado en sí. Son bastante extensos e mentres estás por aí, sintes como un movimento preto de ti e de pronto algo che toca a man e logo sai correndo. Xiro a toda velocidade. Pois ves a un cativo correndo, escapando de ti. Estará xogando pilla-pilla? Voulle facer caso, vou detrás. Mira para atrás, ve que o sigues e se asusta. Ah, pilloume, Bonnie, sálvame! E ves que sae unha rapaza. Que estás facendo, Mark? E de atopei a unha señora descoñecida e pilleina. Ahora vou no pillar eu. Se esconde detrás da irmá maior. Ela sorríe e dixe: desculpe ao meu irmán, non sabe estarse quieto. E lle dá un poquinho nas mans. É un cativo, só quere xogar. E ti perdiches. E se volve a esconder. Pero ti fas trampa. No. E se volve a esconder. Ah, Como te chamas? Marina. Como mar, chámase como mar. Entón vas a... Es unha criatura do mar? Non me vexo moi azul pa eso, non? E mira para a súa irmá. Pero porque estás transformada. Ah, pois non me contaron meus pais. Min non me enganas, es unha criatura do mar. Non buscaches o mellor nome para disimular. Ti buscaches o teu nome? Non atoparon meus pais. Os meus tamén. No, porque as criaturas do mar son distintas. Ah, Aquí unha criatura do mar, Bonnie.
E Bonnie te pon cara como de desculpa, pero di que sí. Ves? Pois serei. Ao mellor olvídome de que o son. Porque eu te mirei sair de ali abaixo dos acantilados. Víchesme dar un paseo. No, saiches do mar. É unha maneira de velo. Sí, Hai moita xente que saia do mar como a min. no. Mm, Porque ser unha criatura do mar é especial e non hai moitas criaturas especiais. Bueno, o mellor no mar sí, pero aquí no. Están no seu... Pois si ti xa o sabes. pero cóntame, eu tamén quero saber como ves ti. Pois eu te vexo moi bonita, pero Ai. estás moi seca para ter saído do mar. Porque fai bo tempo, fai calor. Ti se te mollas e fai calor te secas enseguida? Sí, pero miña nai di que porque non paro quieto. Eso tamén axuda. E a ti tamén te gusta xogar porque te pillei. Asustáchesme. Non te vin vir. Porque son super veloz e como ti es unha criatura de mar non entendes as criaturas de terra. Claro, que tú tienen que pensar como usar as pernas. E mira para as pernas. Ah, Claro, olvídome. estira unha perna. Faise así. E logo así. Imito. Pouco a pouco, eu que xa levo moitos anos practicando. Claro. É como teño que facer ás veces sí e ás veces non, pois costame adaptarme. E tes máis amigas criaturas do mar? Tes algunha que sexa como a min máis xoven ou todas nacedes grandes? Bueno, igual non Pois non nacedes. sei. Fun mirar, pero non topei ningunha para ser amiga. Non hai por aquí, parece. Sí Ou non que topei. hai. Sí? Non pode Onde? ser a única. E mira para a súa irmá outra vez. A que ten que haber moitas? Sí. Ti serás a xefa porque se es Marina. O mellor... Bueno, pero o mellor son a xefa pequeniña. O mellor hai algunha que se chame Mari, eu chamome Marina. Quero coñecer a túa xefa. Está moi ocupada, seguro. E non sei onde está. Xa biche, non a topei. Canto tempo vas a estar aquí? Vas a estar uns minutos e desapareces? Home, espero que non. E volve a Que chegarse mágoa. Ai, non vale, xa me pillaras. Era para ver se tiñas escamas. Non, senón non ves que chamaría moita atención. Ti bichesme porque eres moi rápido. E que máis formas podes ter? Non o sei. Ás veces esquézome. E ves que Bonnie sorríe e di, bueno, non molestes máis a esta muller, desculpa, é que é un pouco fedello. Son Marina do llamado a irmá. Bonnie, non sabía que... Bueno, que estabas por aquí, non me soas. Non son daqui, cheguei onte pola noite. Ah, que ben que veña máis xente. Vas a ver as festas do mar? É un pouco idea, sí. El lle dá un pequeno cobadazo. Como non vai vir as festas do mar? Se son para ela. Claro. Bonnie Tedes vos que acordar de min. Eu sempre me acordo de ti, porque é moi importante coidar o mar. E se se cae unha caca, hai que recollela e tirala no sitio que é. Moi ben. Porque se non ti igual estás nadando e logo, que? Se dá na cabeza. Pois que asco. Claro. Eu me porto moi ben. Se pasa algo a min, hai que salvarme. Bonnie diche, pois entón supoño que nos veremos polas festas. Xa se están ultimando todos os detalles para a celebración. Si, xa non queda moito, non? A ver Non. cando dá un bo día. Si, quizáis sexan xa... Pois esta noite ou mañá pola mañá. Depende o que pida o mar.
Aproveitei que estaba marea baixa para dar un paseo. A verdad que se agradece. Sí, é moi fermoso, pero hai que ter cuidado, é bastante perigoso. Non, xa cando en canto vin que xa deixaba de baixar, xa me fun. Que eso píllame, non me topa ninguén. Mark encantalle estar por aquí xogando, por iso teño que ir a vixialo, verdade, Mark? É a única forma de topar criaturas marinas. Gustanche moito, verdad? Hai que saber delas. E che fai unha reverencia moi torpe. Logo me concederías este baile das festas do mar? Veña, sí. E se esconde detrás do seu irmá. Teño o meu primeiro baile prometido. Ela te mira como desculpándose. Pois haberá que preparar ese traxe para que esteas ben elegante. É verdade, o meu vai a levar como unha cinta branca por aquí porque é a espuma do mar. Oh, que chulo. Sí, e se me dá tempo me poño unha aleta de tiburón. Miña Miro nai para a irmá. iso non vai para o traxe. A irmá pon cara de resignada. Sí, estivo facendo unha, pero non servía porque se dobraba moito. Pero vou na reforzar. Como poderías facelo? Se me convirto en criatura do mar, podo ter a miña propia. Pois depende tamén de que criatura do mar. Un tiburón. Pero hai máis. Bueno, non sei, tía, esa raíña. Que criatura do mar sería eu? Pois co que corres. Ti eres un delfín. Ti eres un... Ai, como se dicía delfín galego? Ahora foiseme. Golfiño. Eso, golfiño. Estaba dicindo, non era así. Ti eres un golfiño. Veloz como que máis. E fan ruidos de risa. Pois E gustalle xogar. a irmá diría, pois sí, a verdade é que che pega, sempre estás a liala por aí coas túas risiñas. E mira. Pois mira, eso é tal cual. E tamén teñen aleta. É verdade. Temos que cambiala por unha de delfín e de golfiño. Sí. Son máis clariñas. Vamos a casa a preparala. E logo se queda mirando dándose conta. Pero non desaparezas. Isto é unha posada. Por qué? Porque, a ver, non podo estar sempre no mar que logo arrugome toda. Ti cando te bañas non te arrugas. Sí, pero cando me converta en golfiño, no. Bueno, pero hai que disfrutar do solo un pouquiño. Vale. Pues nos vamos a preparar o traxe para o baile. E se vai correndo ao redor da irmá, porque non para quieto, entón ela vai andando, el vai detrás. Ela dice, un placer coñecerte, Marina. Igualmente. E se despide. Queres facelo con máis polos acantilados ou se chego de viaxe? Miro un pouco os bordes, pero tendo cuidado, como me veña este de novo e me pille, ainda caigo por aquí. Non ten nada de protección isto. No. Non hai barandas nin nada, iso é caída. Vou mirando un pouco polos bordes a certa distancia, un pouco co soño de topar algo. Pero isto non é a cidade. Non vou... Te vas coa... Ai, Mariniña, te vas coa cabeza de que vas a topar un cacho de tela enganchada en algunha esquina. Bueno, tira percepción, a ver se hai sorte. Miñi. Pois nada, vas revisando por aí preto, ves algunhas pegadas preto dos acantilados, pero perfectamente poderías pensar que puido ser Mark nalgún momento que se escapara a Bonnie, porque as pegadas son como un pouco máis grandes, así que igual son de Bonnie ou quizás de algún mariñeiro ou algunha persoa que se chegase. Pero sí que hai algunhas que están bastante preto da zona xa non segura. Quedo un pouco co... O sea, tamén é certo que viñen aquí un pouco con... sin un plan, senón como nunha paranoia de ese o tiraron por aquí. Sen ter ningún dato. Pero bueno, polo menos voume coa cova que máis me interesa, que está así máis profunda, máis cerca desta zona.
que podría guardar algún segredo ubicada. Vale.